Damián Eiras impúxose na proba da Pobra do circuito de golf Barbanza Arousa. A falta dunha proba, Eiras colócase na cabeza da xeral por diante de Daniel Varela. O campo de Moimenta acolleu esta fin de semana unha nova proba do circuito Barbanza Arousa. Foi a terceira cita, a correspondente ao Concello da Pobra do Caramiñal, en ela participaron 75 xogadores. Nesta ocasión, o máis destacado foi Damián Eiras, que se fixo coa mellor tarxeta na categoría Handicap. O segundo posto foi para Raquel Piñeiro e completou o podio José Carlos Senra. En Scratch, o mellor clasificado foi Fernando Agrelo, que rematou cun total de 39 por diante de Damián Eiras e de Rafael Arufe. En senior dominou José Carlos Senra, seguido de Arufe e de Juan Carlos Martínez. No apartado feminino, a mellor xogadora foi Raquel Piñeiro, Nayara Colón quedou segunda e Isabela Campos terceira. Colón fixose co primeiro posto en júnior por diante de Fernando Agrelo e Álvaro Cobas. Aínda queda unha proba por disputarse, a correspondente ao Concello de Ribeira, e Damián Eiras ven de arrebatarlle o primeiro posto a Daniel Varela na xeral, que agora é segundo en handicap. O campión decidirase na derradeira cita, que se desenvolverá do 19 ao 21 de decembro. Aínda así, o golf seguirá presente este mes de decembro. Esta fin de semana é a quenda do 10º torneo de Nadal Concello de Boiro. As inscripcións están abertas e polo momento hai xa anotados 25 xogadores. Trátase dun campeonato especial xa que están en xogo 1.500 euros en premios e os 3 mellores clasificados levaránse tamén unha cesta de Nadal.